Trufa grande ou mona gardan dentro de sí un segredo que as convirte nas máis solicitadas da súa especie. A calidade da súa carne, marcada polas directrices da Indicación Xeográfica Protexida Tenreira Galega, é lograda con moita dedicación e esforzo por parte dos gandeiros lucenses. Mellor amor, que teñan cariño, uns bons pastos, unha boa alimentación, que é o fundamental delas. Son como personas ao case máis que personas porque é de lo que vivimos e queremos tener unha boa genética de ganado. En Láncara, en Lugo, milleiros de persoas acoden cada 1º de maio a degustar esta carne á Feira da Terneira Galega. E xa van 14 edicións. Este ano serviránse máis de 800 kilos de tenreira á grella e o caldeiro. O seu color é rosado, o brillo, a grasa é moi blanca e iso pois, fainos ver que é unha carne de calidad. Na Feira da Tenreira de Láncara tamén haberá un concurso de gando onde se premiará o mellor exemplar.